e manocas. No edificio máis alto do mundo, en obras, a placa da cima pérdese nas nubes un día de nubes. Os montacargas continuamente paran e continúan. Montacargas e grúas funcionan de seguido, subindo caixas de augas minerais. Caixas de augas minerais soben á cima. En menos de 5 minutos teñenas arriba. Con suma rapidez para un montacargas. Beber implica que as maus aplaudan para pedir desde arriba a auga. Aplaudir para pedir non é sorpresa, como a cando nace un surtidor. Nen tampouco é o mesmo pedir nunha rogativa chamando para chover. Soñando, en tanto, por riba das nubes. A luz desta sala é luz construída. O lamento dos materiais atándose, ensamblados e montados, polos anos da súa vida. Insípida e refrescante auga. Cun golpe de brazo tirou o limón, e as nubes comérono. Desapareceu nas nubes. O lanzador quedou mirando, polo sitio da nube que furará de volta, sabendo por onde entrou. A elegancia da nube, a parsimonia da nube, o son estremecedor da nube pasando. Por onde caerá? Iso é para o que é este edificio.